Ben, boas tardes a todas e a todos. O primeiro, agradecerlles moitísimo que se achegasen ata o Consello da Cultura para escoitar o que temos que comentar hoxe alrededor da figura de Arturo Souto. Agradecemento aínda maior coas condicións do tempo. Eu, facendo onte unha brincadeira para animar a xente, o comentaba que esta calor nos viña moi ben para ambientar a etapa mexicana de Arturo Souto nas tierras calientes, como lle chamara Valle Inclán. En primeiro lugar, quero facer un agradecemento ao Consello por alentar e por motivar a organización deste tipo de encontros, porque sempre penso que é interesante botar unha ollada atrás, revisar o que fixeron artistas cun papel moi protagonista dentro da nosa arte, e máis aínda cando algúns deles, como foi o caso de Arturo Souto, tiveron un compromiso moi importante dende o punto de vista social e político, que lles obrigou a tomar certas decisións na vida que non a converteron en nada sinxelas. Tamén a propia sección da que formo parte, quero agradecerlles tamén que me dixeran elexir a figura de Arturo Souto, porque persoalmente, xunto coa de Manuel Torres, son as dúas que a min máis me interesan. Por un lado, por esa cuestión, xa non só pola súa capacidade artística, moi salientable nos dous casos, senón porque os dous, a súa vida viuse moi comprometida por as decisións e polas actitudes que tomaron nela, e os dous serven moi ben para reflectir o que poido ser o exilio exterior, no caso de Souto, e o exilio interior, no caso de Manuel Torres, que estivo moi pechado no seu Marín natal. E tamén porque sempre, a verdade é que me dá moita rabia cando se cita a toda esta xeración, porque sempre os deixan os dous para o final, sempre Laxeiro, Colmeiro, Maside, Souto e Torres. Penso que moito deso é un pouco polo descoñecemento e polo esquecemento no que caeron durante moitos anos as súas figuras. Por iso afirmo e reafirmo o que comentei antes da importancia de que se fagan este tipo de encontros. Titulei a esta exposición Arturo Souto, unha escura ledicia sonora, tomando unha frase dun crítico francés, Jean Cassou, que no ano 1936 pronunciou esta frase que eu penso que é fermosísima sobre a pintura de Arturo Souto. Oxalá, ao chegar ao final desta exposición, sexamos quen un pouco de esclarecer ou de atoparlle sentido a esa escuridade da ledicia sonora na pintura de Arturo Souto. Empreguei nesta presentación dúas imaxes. Unha é unha fotografía de Arturo Souto no seu estudio de México en 1964, feita polos irmáns Mallo, pouco tempo antes de morrer. É unha fotografía que forma parte do arquivo do Diario de Pontevedra. E a outra peza é un cadro que está no Museo de Pontevedra, é o Arlequín con Dama, do ano 1950. En ese cadro, que está pintado en México, aínda se conservan moitos elementos da pintura europea e do que aprendeu Arturo Souto en Europa. Entón, como esas dúas xeografías, a europea e a mexicana, van ser un pouco os dous polos nos que nos imos mover durante máis tempo, me parecía que reflectía moi ben, resumía moi ben un pouco o contido desta exposición. O plantexamento que vou a facer vai a ser un percorrido vital e artístico, un pouco apresurado, porque en pouco máis de media hora é moi complicado resumir toda unha vida. Simplemente o que quero é enmarcar un pouco a
a obra e a vida de Arturo Souto para que logo os meus compañeiros de xornada, María Díaz e Paulo Porta, vayan un pouco centrándose en elementos concretos e relevantes da súa obra. María Díaz, un pouco sobre o contido social da pintura de Arturo Souto, e Paulo Porta nos fantásticos debuxos de guerra de Arturo Souto. E, bueno, a hora de facer esta presentación e tamén querendo un pouco escapar, pois, ao mellor doutras exposicións e, sobre todo, por facerlle un pouco máis agradables a todos vostedes esta conversa, pois, bueno, quixen facer un percorrido cun fío, cun nexo condutor que vai ser a cidade de Pontevedra, que é a súa cidade, e aínda que el físicamente non tivera moita presencia na cidade, pero sí que Pontevedra e Arturo Souto están moi vencellados dende diversos elementos, xa non só, é dicir, ao nacer xa levas a cidade de Pontevedra ali ata que morras, logo as bolsas da Deputación de Pontevedra foron moi relevantes a hora de que Arturo Souto coñecese o que se facía no exterior e de brindarlle un apoio económico moi importante nun momento inicial da súa traxectoria. E logo, o Museo de Pontevedra tamén vai a ter un papel protagonista. Por un lado, na recuperación da súa figura, sobre todo a partir da Sexta Bienal de Arte, que ten lugar no ano 84, e na propia exhibición de pezas de Arturo Souto dentro do museo. De feito, todas as obras que vou a poñer na exposición, nesta exposición, sí, son todo pezas do Museo de Pontevedra. É dicir, non quixen incluir ningunha peza de Souto que non estivera no Museo de Pontevedra, para tamén entender como, dende un museo, se pode explicar toda a trayectoria vital dun artista. E logo tamén a cidade de Pontevedra tamén tivo un papel moi importante na celebración do centenario do seu nacemento no ano 2002, incluso na propia configuración da cidade de Pontevedra, que é unha cidade que está atendendo moito a cuestións relacionadas coa memoria histórica e, precisamente nese ano do centenario, pois decidiuse adicarlle unha rúa, finalmente foi unha praza, na que este último ano houve aí unha reforma que será coa que pechemos este percorrido. Ben, Arturo Souto nace en Pontevedra no ano 1902, o 4 de xullo, co cal vense de celebrar prácticamente ou de cumprir o 120 aniversario neste mes de xullo, que curiosamente tamén foi o mes da súa morte, no ano 64. O pai de Arturo Souto, Alfredo Souto, foi un maxistrado, foi tamén un extraordinario pintor, e esas dúas situacións, o de ser un maxistrado da audiencia, cunha itinerancia moi grande nese momento, pois fixo que a vida de Arturo Souto se desenvolvese en numerosas cidades. Iso tamén parece que foi un pouco un presaxio do que ia acontecer ao longo da súa vida, e tamén penso que foi algo que a él non lle asustou a hora de moverse, pois cando xa foi máis novo por diferentes cidades. Tamén esa condición de pintor de Alfredo Souto vai a ser determinante na adicación do fillo ao mundo da pintura. Aquí quixen traer dous cadros de Alfredo Souto relacionados con Pontevedra e que están no Museo de Pontevedra. Esa praza da Pedreira, esas ruínas de San Domingos, que se pintou no mesmo ano, en 1902, no que naceu Arturo, e todos os que coñecen Pontevedra saben que a Rúa Michelena está a uns poucos metros das ruínas. Tamén, trouxe unha serie de frases do propio
do propio Arturo Souto que fala do que significou esa pegada do pai para que el se adicase á pintura. Cuando hace años leía Proust, me di cuenta de que la habitación que le servía de estudio a mi padre era donde pasaba mis horas más felices. No me agradaban las dimensiones pequeñas de los cuadros de mi padre. Yo soñaba con hacer grandes composiciones, con muchas figuras y grandes retratos de hermosas damas. En aquellos veranos de mis mocedades leía a Turgenev, a Chekhov, a Tolstoy y a Bruning. Aquí está la letra muy pequeña. Los escritores rusos me hicieron comprender mejor la vida aldeana de mi Galicia. Influyeron en mi carácter, despertando en mi alma sentimientos generosos hacia la vida miserable de los campesinos que me rodeaban. Estas frases que él escribiu en México, nunha especie de autobiografía, pois un pouco nos levan a esos primeiros anos nos cales a súa relación coa pintura do seu pai e esa sensibilidade para ollar cara un pouco ao territorio do compromiso das xentes máis desfavorecidas en Galicia, pois van a estar presentes ao longo de toda a súa obra. Xa moi cedo, con 14 anos, en 1916, intégrase na Escola de Artes e Oficios de Sevilla, onde realiza a súa formación, e ali vai ser tamén moi importante, tamén un elemento formativo, non académico, pero que tamén vai un pouco a dirixir a súa mirada hacia certas temáticas que van a estar presentes ao longo de toda a súa vida, como é a vida bohemia, os baixos fondos da cidade, os prostíbulos, os bares, todo ese mundo que un pouco a él o seduxo dende o principio e vai estar sempre moi presente na súa obra. Moita xente o relacionaba estas temáticas coas súas visitas, a súa presenza en París, por ese París tan idealizado, pero el xa antes deixou claro que ese mundo, que eses claroscuros, que eses espazos onde a vida ten unha tactilidade certamente real, pois lle ia interesar moito máis que outro tipo de temáticas. No ano 20 trasládase a Madrid, neses anos tamén ingresa na Academia de Artes de San Fernando, como xa estivera tamén o seu pai, e ali, aparte de afondar no oficio, pois tamén descubre unha capital, unha cidade como Madrid, na cal toda esa vida urbana e bohemia vaise a multiplicar dun xeito exponencial. En Madrid cásase, vai ter 2 fillos, no ano 24 fai a mili en Vigo e no ano 25 será un pouco o comezo da súa traxectoria artística a partir dunha exposición que vai a ter lugar en Madrid. Eses anos finais da década dos anos 20 van a configurar un pouco o seu estilo. Van a ser tamén o momento no cal traballe estas estampas que son moi características deste momento e na súa obra. Estas, como comentaba, todas as obras que van ver forman parte do Museo de Pontevedra. Comentaba como a finales destes anos 20 todo ese ambiente artístico de Madrid vai a nutrir a obra de Arturo Souto. Correntes como a nova figuración que estaban chegando dende París, esa volta á orden, esa recuperación da figura humana, e todo é unido ao primitivismo que podemos ver, por exemplo, nesta peza de Feirantes, xunto co que chegaba de pintores tan referenciais como poidan ser Cézanne, pois
pois van a facer que a obra de Souto comece a dialogar directamente co que estaba tendo lugar noutras latitudes, pero a través do que ele estaba contemplando en Madrid, non? Un libro esencial que se refire sempre neste momento é ese realismo mágico de Fran Ro. Tamén Souto vais a decantar pola figura humana e por destacar esa humanidade da persoa fronte á deshumanización da que falaba Ortega, non? Neses anos finais dos anos 20, Arturo Souto lles comentaba a súa primeira exposición, foi no ano 25, na Casa de Galicia en Madrid, e ali críticos como Valeriano Bozal xa falaban del como un pintor social pola súa, pola temática dos seus cadros, non? No ano 26, vai ser o primeiro ano no que Souto vai a París. El gañou uns cartos facendo decoración de cerámicas nese ano 25, e con eses cartos marcha a París. Evidentemente, foi un deslumbramento que moitos anos despois vais a seguir referindo a él, non? Vai a participar en exposicións nacionais de Belas Artes. No ano 28 tamén participa na colectiva de arte galego coa mellor valoración a cargo do crítico Estévez Ortega, que o vai a destacar como artista galego máis interesante. Eses anos finais dos anos 20 tamén van ser moi importantes polo seu contacto cos intelectuais galegos, non? Con Rafael Dieste, con Pimentel, co círculo da revista Ronsel. Eso vai levar a Lugo a pintar 6 paneis do Círculo das Artes de Lugo, non? Entón, aí vais a empezar a crear un pouco, a alentar ese vencello cos axentes culturais e de pensamento de Galicia, non? Antes comentei o tema das becas, que van a ser fundamentais. As tiña destacadas na imaxe anterior, que non sei por que non me va... Estas, non? As becas foron fundamentais non só para Arturo Souto, senón para todo este grupo, non? No ano 25 institucionalízanse, aínda que había becas por parte de outras diputacións aquí, establécese pois unha serie de condicións e que durante uns anos se deran estas becas dirixidas sobre todo a ampliar o coñecemento do que se facía fora, non? Aquí é obrigado nomear a xente que estivo detrás destas becas, xente como Losada Diéguez, como Carlos Sobrino, como Eduardo Castedo, que era un profesor de dibuixo do Instituto de Pontevedra, e sobre todo Castelao, que foi quen entendeu a necesidade de ollar fora para tentar unha renovación da arte galega, non? Eran bolsas que estaban moi ben pagadas, non? Eran bolsas de 3.000 pesetas que significaban o soldo de certos funcionarios da administración pública, non? Entón, era un desafogo moi grande para estes pintores renovadores da arte galega, non? Neste camiñar na vida de Souto, chegamos á época da República, non? Onde ese compromiso que el xa dende ben cedo amosou na súa obra, pois tivo tamén o respaldo un pouco de todo un país, dunha forma de goberno que valoraba a cultura e a educación como un xeito de reforzar ao ser humano, non? Entón, pois, ao longo da República, a súa actividade plástica, ademais, vai a ver vencellada a todo o contexto político e social do momento e a todo ese tempo de progreso que estaba tendo lugar, non? Vai a integrar na Sociedade de Artistas Ibéricos, vai a participar en diferentes salóns nacionais e, vai a ser un momento no que a súa pintura vai un pouco
por así dicilo, a solidificar, a coller máis textura, a coller máis materia, oscurecerse, non? Vai a ser unha constante na súa obra. Aí creo que ten un papel fundamental a obra do pintor Solana, non? Que é un pintor ao cal el se vai a referir ao longo da súa vida como último gran pintor da pintura española, non? Bueno, pois todos vostedes coñecen a pintura de Solana, pois é unha pintura que aparte dese planteamento estético, donde un pouco a escuridade, tamén as temáticas, todos eses barrios, todos eses ambientes, pois tamén foron sempre moi do gusto de Arturo Souto, non? Tamén vai ser moi importante neste momento a súa labor como ilustrador, non? Como ilustrador tanto de revistas como de libros, como en diferentes publicacións, non? Eu aquí, por amosar alguna, trouxen este libro Manicomio, que é unha auténtica xoia as ilustracións que ten, non? Sobre todo dúas especies de acuarelas, que vedes que sigue moito o traballo que vimos antes nas estampas, non? Con esa presencia da muller, non? Entón, bueno, pois un pouco tamén amosar como Souto tamén tivo un labor dentro do mundo da ilustración pois moi destacado e que logo no tempo da Guerra Civil vaise a multiplicar tamén como medio de concienciación da cidadanía. Formar parte deses salos nacionais é quen de acadar unha beca para ir á Academia de Roma. Ese vai ser o seu seguinte destino. Souto isto tamén nos fala moi ben pois un pouco dese interese que tiña por beber de diferentes formas de entender a pintura que se estaba producindo nestes momentos en Europa. Esa beca de 1934 vai non levar á Academia de Roma, que nese momento estaba dirixida por Valle Inclán, o cal xa coñecía pola tertulia madrileña de la granja del Henar, onde compartiran, supoño que máis dun momento. Ali en Roma, a súa pintura tamén vai saber influída en anos seguintes por todo o que estaba tendo lugar naquel momento coa pintura metafísica, coa obra de Quirico ou Carrá, con esas arquitecturas que creaban uns espazos onde se condensaba unha especie de silencio, onde as arquitecturas ian estar moi presentes. Esa beca de Roma non vai acabar moi ben, vai a pedir que poida rematar esa beca en París. Ali vai no ano 35, no ano 36, e ali nunha exposición de artistas españois que ten lugar ali en París, pois tamén vai a sorprender aos críticos máis relevantes do momento, como pode ser o Jean Cassou, do que falábamos ao principio, que falaba como as súas imaxes procúranos unha escura ledicia sonora. E o vai a destacar sobre o resto dos pintores españois do momento. No ano 38 tamén vai a levar a súa pintura a Bélxica, ali o propio Ensor tamén vai a suliñar a súa pintura, destacando e comentando con frases tan fermosas como aquí recollo a súa pintura. Tamén Tristán Tzara en París no ano 39 tamén vai a ver na súa pintura como unha maneira especial de entender a plástica, e como el fala, como Tzara fala de que parece que modelaba con arcilla as formas humanas. No ano 36 a Guerra Civil o colle en Madrid,
el vai a resolver unha serie de cuestións económicas desas becas que lle estaban debendo, vai a ser, o que comentaba antes, comprometerse plenamente coa República, vai-se incorporar a sección de propaganda, vai a formar parte da Alianza de Intelectuais Antifascistas e vai-se a converter nun activo creador de propaganda. A súa obra gráfica, os dibuxos, as ilustracións van sempre a traballar nesa concienciación do pobo fronte ao fascismo que atentou contra o goberno establecido, vai a participar na edición das revistas, vais a mover tamén co goberno da República a Valencia e ali vai a facer os dibuxos de guerra dos que nos vai a falar logo Paulo. Aquí trouxen unha serie de imaxes que forman parte do Museo de Pontevedra. Recentemente, o ano pasado, o Museo de Pontevedra recuperou unha serie de estampas, tanto de Arturo Souto como de Uxío Souto ou de Federico Rivas, para compoñer un mural adicado un pouco á memoria histórica. Entón, aquí temos destes 4 da dereita, os 2 primeiros están expostos e os 2 de abaixo, xunto con outros 8, están nos fondos do museo e o que vemos á esquerda, ese dibuixo, pois exhibiuse no pabillón da República Española, onde tamén estivo o Guernica na Exposición Universal de París do ano 37. A Guerra Civil, evidentemente, vai a significar un antes e un despois na vida de Arturo Souto, como de tantos outros creadores, que teñen que marchar de España, e, no ano 39, Arturo Souto sae rumbo a Cuba dende Francia. En Cuba estaba vivindo unha irmá del, estivo vivindo ali uns cantos meses, fixo algunha exposición, como recorda Neira Vilas, e logo, posteriormente, trasládase a Nova York. En Nova York tamén fixo varias exposicións, tamén con bastante éxito. En Nova York, curiosamente, e segundo o relato que fai o seu fillo nun catálogo que nos referiremos logo sobre Souto, non lle interesaba todo o mundo dos rañaceos, nin toda esta arquitectura espectacular, senón que o que lle interesaba era seguir mergullándose no que podían ser as zonas máis periféricas da cidade, nos suburbios, un pouco onde se atopaba a xente que a él lle interesaba. Finalmente remata en México no ano 42, grazas á intercesión de Jaime Torres Bodet, un diplomático e poeta a quen coñecera en Bélxica e que lle vai a facilitar a súa chegada a México, instalándose na capital, no DF. En principio, ía para 6 meses para facer unha serie de litografías sobre México, pero finalmente pasou alrededor de 20 anos. Evidentemente, o interese que había en México para él era moito maior que o que podía atopar en Nova York, e nos Estados Unidos, un pouco por todo un ámbito cultural moito máis próximo a él. Había moitos intelectuais galegos e españois que estaban ali asentados, o mundo do idioma e toda esta emigración que se achegaba a un país que vai a ter moitos puntos de contacto con España nestes momentos. Entón, eso no 42 se instala aí en México. A súa pintura nos primeiros anos, nos anos 40, todavía vai estar moi vencellada ao contexto europeo, que un pouco lles comentaba ao principio daquela pintura do Arlequín con dama, que aínda sigue moitos parámetros da pintura europea, da pintura francesa, cunha importancia moi destacada dunha figura en primeiro plano, o fondo completamente baleiro, que nos pode recordar a cadros de
de Manet, e logo todo ese interese un pouco pola cultura, polo mundo do Arlequín, que tamén estaba moi presente na pintura europea. Nos anos 50, durante eses anos 40 tamén se vai a dedicar a facer moitos cadros de xeografías europeas, moitos recordos de París, moitas prazas, moitos povos de España, corridas de touros, toda unha serie, toda unha escenografía que un pouco está moi próxima tamén ao que falábamos antes da pintura de Solana. Nos anos 50 sí que se vai aproximar moito máis ao contexto mexicano, tanto ao territorio físico como ao ámbito humano. Vai incorporar tamén unha serie de cores que tamén van a renovar a súa pintura, e logo, tamén vai a recuperar toda esa figura de mulleres. A muller vimos dende o principio como vai ser un elemento fundamental, ou foi para toda esta xeración, esa muller que un pouco era o reflexo de Galicia, esa nai que se funde coa natureza. E aquí neste cadro o vemos, penso que dun xeito fantástico, cunha obra extraordinaria como ese Descanso que pintou en 1954, no que a posición das mulleres se integra perfectamente coa natureza. Non me resistín a poñer ao seu lado unha obra de Torres dese momento, no cal prácticamente fai o mesmo no contexto galego. Este Descanso de 1952 son prácticamente da mesma época. Este cadro sí que está na Pinacoteca de Vigo, pero que sí que nos fala do mesmo, desa sorte de mulleres que se integran na natureza como se foran unha serie de montañas, e todo ese traballo dos volumes e dos corpos tan graníticos, tan volumétricos, como foi algo constante en todo este grupo. Falaba que nos anos 50 esa pintura un pouco se vai a relacionar máis co contexto mexicano. A finais, e un pouco neses primeiros anos 60, Souto vai outra vez a volcarse en Galicia, a recuperar temas, a buscar ambientes que un pouco estaban un pouco presaxiando o interese que xa lle manifestara tanto a Luis Xoane como a Valentín Paz Andrade de regresar a Galicia. Neses anos 50, Souto ensaya novas posibilidades dentro do cadro, achégase dunha maneira tímida, pero eu penso que estaba tentando facer algún tipo de aposta polo mundo da abstracción, xogando con novas composicións, coas cores. Vai a recuperar un elemento que me esquecín de falar ao principio, porque vai ser fundamental na súa obra, que é ese orientalismo que nos anos 20, pois a través da estampa xaponesa chegou a París e tamén a Madrid, que un pouco é o que marca que as súas mulleres e as súas figuras sempre aparezcan cos ollos rasgados. Entón, aquí nestes cadros, nestes tres cadros, pois vemos un pouco como hai ese interese por explorar novas posibilidades da pintura, incluso, un pouco indo máis alá e coñecendo o que Souto sabía do que estaba tendo lugar noutras latitudes, como podían ser en Estados Unidos. Eu penso que ese cadro da xaponesa, se facemos o xogo de quitarlle as figuras, nos queda como un cadro de expresionismo abstracto americano, algo vencellado a de Kooning ou así. Entón, penso que ele estaba tentando aí buscar novos camiños, pero finalmente ese interese por regresar a Galicia pois vaise impoñer a todas esas experiencias. No ano 59 pasa a formar parte da revista Vieiros, levando a dirección artística xunto a nomes como os de Luis Soto, Florencio Delgado Gurriarán, ou Rafael Dieste, que van a estar un pouco detrás da revista. Ese desexo por volver
vai a materializar no ano 62, regresando a Galicia, vai a facer exposicións en Vigo, en Madrid, en Barcelona. No ano 63 vai a pintar Galicia de novo, vai a facer unha exposición na Sala Quixote de Madrid, incorporando esas pezas que pintara en Galicia, volve a Bilbao, onde xa pintara tamén nos anos 30, vai a volver a ese París que tanto lle chamou a atención e que sempre o considerou un paraíso perdido. E toda esa presencia vai a reforzar a idea do regreso definitivo. Con motivo desa presenza no ano 63, atopei no Diario de Pontevedra unha fantástica entrevista que lle fai Francisco Pablos. De feito, abaixo aparece o propio Francisco Pablos facendolle a entrevista a Arturo Soto, e na cal fai un percorrido por toda a súa vida, e nos fala de moitas cousas que ao mellor non estaban de todo claras nas diferentes biografías que se fixeron del. Bueno, el fala desa chegada a París, fala do ano 27, non do ano 26, recorda aquela impresión, e logo conta a axuda que recibiu dese diplomático mexicano cando estando en Francia, na Rochelle, tiña problemas para sair do país, e este diplomático foi o que lle axudou para poder marchar a América. E logo, vai facer unha serie de reflexións sobre o que significa a pintura para él, sobre o que lle interesa traballar a cociña da pintura, preparar os materiais. E logo, fala de Solana como ese último gran pintor, e logo fala dese regreso, de que posiblemente sexa Madrid onde se vai a instalar, pero sempre tendo a Galicia e outros territorios, mantendo ese carácter itinerante da súa vida. Interesante nese ano 63, cando vai a pintar unha serie de cadros sobre Galicia. Aquí trouxen un do Berbés, que tamén forma parte da colección do Museo de Pontevedra, aínda que está nos seus fondos, porque nese ano 63 vai a pintar a Plaza da Leña de Pontevedra, que eu penso que é o único cadro, o único paisaxe que por lo menos eu coñezo de Souto que pintou a súa cidade de Pontevedra. El regresa para arreglar os papéis da súa residencia en México en marzo do 64 e, dunha maneira imprevista, o 3 de xullo dese ano falece mentras dormía. Aquí trouxen dúas imaxes del, a de abaixo é unha presencia no Hostal dos Reis Católicos, tamén nunha exposición que fixo no 63, e arriba, cando está fumando, forma parte desa entrevista que se lle fixo no Diario de Pontevedra. Cando falece, ele estaba traballando en dous cadros cun claro carácter galego, esta dobre maternidade, que é a que pecha a colección do Museo de Pontevedra, na sala onde están os seus cadros, nas cales un pouco é un regreso casi ao principio de todo, a esa figuración tan volumétrica, aos volumes redondeados, a ese traballo da estética do granito coa que se refire un sempre a este tipo de autores, a relación da nai co fillo, tamén os obxectos, que parece que forman parte dun bodegón barroco, dos que seguramente el viu no Museo do Prado, o estudio da composición cunha fiestra ao fondo para marcar eses planos dentro da propia obra. Entón, un pouco a súa morte vai a chegar traballando nesas pezas. Esta é a noticia no Diario de Pontevedra de cando falece. Pareceu moi interesante tamén colocar unha serie de cartas de poucos días despois da súa morte. Esta é de Valentín Paz Andrade a Luís Soane, 8 de xullo do 64, nas cales falan da sorpresa da morte, da perda,
do que pode significar para a cultura galega a perda de Souto e tamén a necesidade, pois aí o desexo de levarlle terra para México para poder ser enterrado ou polo menos que se lle enterrase con terra de Galicia, e tamén a preocupación deles por que ia pasar coa súa obra, con esa obra que quedaba ali en México. En setembro do 64 saen estas dúas páxinas tamén no Diario de Pontevedra, que son unha homenaxe a Arturo Souto, nas cales tamén vemos aquí abaixo outro cadro no que estaba preparando cando morreu, tamén outro interior galego que un pouco xoga co mesmo que tiña lugar no cadro da dobre maternidade. No ano 69, tanto Rafael Dieste como Luis Xoane e Isaac Díaz Pardo pois van un pouco a facerlle esa exposición de homenaxe aquí en Galicia despois da súa morte. Vai ter lugar na Coruña no ano 69 coa recuperación dunha serie de pezas que se atoparon en Valencia e que se descoñecían dende o ano 37, que pasaron a formar parte dunha galería de Valencia, e, foron as que formaron parte desta exposición, xunto coa edición dese pequeno libro, Pintor Arturo Souto, na cal se recollen unha serie de semblanzas, tanto autobiográficas do propio Arturo Souto, como de críticos da súa época, valorando a súa pintura dende o comenzo, e un texto do propio Rafael Dieste. Esta fotografía é do estudio de México, tamén feita no ano 64. A partir de aí, sí que entramos nun deses valeiros arredor da súa figura que o Museo de Pontevedra vai a finalizar cunha exposición antolóxica que se lle vai a dedicar na Sexta Bienal de Arte de Pontevedra no ano 84, coa publicación dese catálogo a cargo de Marisa Sobrino, na que se empeza un pouco xa a valorar, polo menos a poñer en valor a figura de Arturo Souto. A partir de aí, o Museo de Pontevedra vai ter ese peso do que falaba ao principio, e cunha alianza coa Fundación Pedro Barría de la Maza vanse a crear este catálogo que é monumental e no que realmente, dende diferentes miradas, vais a percorrer dun xeito moi pormenorizado toda a obra de Arturo Souto. Todo un equipo dirixido por Carlos Valle vai a ser o que vai a levar a cabo tanto esta catalogación, esta recuperación de Souto, como as exposicións que van a rodear a publicación deste catálogo, no que Paulo Porta tamén colaborou cun texto sobre esa época da Guerra Civil. O Museo de Pontevedra vai a ir incorporando ao longo dos anos diferentes materiais nos seus fondos. No ano 2007, no ano 2009, no 2010, vanse incorporar, no 10 creo que foron as 5 pezas da época mexicana, no 2009 os 10 debuxos da guerra, e no 2007 o cadro que me serviu para ilustrar o paso pola Academia Romano, que era ese cadro que era un porto. No ano 2013, a reforma do museo vai a reformular toda a colección e vai ter, por fin, Arturo Souto todo un espazo como se merece xunto aos seus compañeiros de xeración. Vai estar acompañado en fronte del por Colmeiro, ao principio do que menos pezas hai de Maside, e despois de Arturo Souto xa veñen Laxeiro e Manuel Torres tamén cunha boa representación. No 2019, ese mural relacionado coa memoria histórica dos que lles falei antes, vais a traballar a difusión da súa obra en vídeos nas redes dende o gabinete didáctico do museo,
E logo outras institucións tamén van un pouco a recuperar a figura de Souto, non? A reforma da Pinacoteca de Vigo tamén contén importantes pezas, a revista Galegos vai a dedicar o seu número 13 en 2011, e a mostra do marco diáspora de artistas galegos no exilio latinoamericano tamén vai a ter en Arturo Souto un dos seus elementos destacados, non? O ano 2002 vai ser o do centenario do seu nacemento. O Museo de Pontevedra tamén vai levar a cabo unha serie de ponencias con diferentes relatores, e o Concello de Pontevedra tamén vai a propoñer varias xornadas de conversas alrededor da súa figura. Vais a presentar o documental Lembrando a Arturo Souto de Ignacio Vilar, vais a presentar o libro A Guerra de Arturo Souto, que fixo Paulo Porta, e tamén a Nosa Terra vai presentar unha biografía tamén a cargo de Paulo Porta sobre Souto, e o Concello vai a decidir que se lle cree unha rúa ou unha praza co seu nome, e ese ano, pois na Rúa Michelena, non xustamente no número 22, porque ese edificio desapareceu, pois vaise a colocar unha praca que lembra a súa figura, non? E finalmente, esta é unha páxina dunha exposición de Arturo Souto na Galería Montenegro de Vigo, na cal aparecen pezas tamén moi importantes da súa obra, moitas deles de Adriano Marqués de Magallanes, que ten unha colección tamén moi destacada de Arturo Souto. E logo, finalmente, de fai unhas semanas, esta reforma da Praza Arturo Souto de Pontevedra, na cal, penso que se tivo o botino de poñer ese monolito no cal se explica quen é Arturo Souto e se conta un pouco, aínda que someramente, pero, para a xente que está na plaza ou que pasa pola rúa, pois se pode achegar a súa figura, non? E o día de inauguración foi moi bonito, porque os rapaces puxéronse todos a pintar na propia praza, pois, a facer debuxos que un pouco nos podían recuperar a aquel neno que comezou a pintar vendo pintar ao seu pai, non? Pois nada máis, moitas grazas a todos pola súa atención.